Realmente, todos os congresos da UPG, e este en particular, pois teñen unha finalidade que está destinada, basicamente, a fortalecer e darlle incluso máis impulso, no que de nós depende, ao bloque nacionalista galego. Non? E como non podía ser menos, están centrados sempre nunha actualización analítica e conclusiva de como vemos a situación galega dentro do contexto internacional, por suposto, sempre nunha línea parella ao bloque nacionalista galego, ou ben afondando máis en temas que o bloque nacionalista galego trata de unha maneira máis colateral, ou ben intentando tratar algunhas cuestións que o BNG xa ten perfectamente definido e que nós queremos interiorizar e facer nosas dunha maneira cun debate propio. Non? Nós levamos moitos anos, e vos lembraredes, que fixemos unha análise do que era a Unión Europea, a actual Unión Europea, que provocou, pois, certo rexeitamento e mesmo críticas de que éramos uns radicais, uns fundamentalistas, unhas persoas que non sabíamos en que mundo vivíamos. Non? Agora, pois, demóstrase non solamente acertada, sino incluso, eu diría, que ratificada e a maiores do moito do que nós pensábamos. Non? Porque a Unión Europea non é máis nin menos que un espacio global regionalizado. E os espacios globales regionalizados dentro da evolución do capitalismo pois non son ni máis ni menos que espacios para que circule con total liberdade non solamente as mercadorías, sino especialmente os capitais, dominio do gran capital financiero industrial, dominio dunhos estados sobre outros, desposesión de soberanía. Nós, nunhas circunstancias como estas, se isto continúa así, non vemos que calquer saída do mercado único e da moeda única seña unha catástrofe. Non vemos. Desde logo a nós, como UPG, non nos trema a mao en absoluto para ir a un modelo fora, volvo a repetir, da moeda e do mercado único tal como funciona hoxe en día. Creo que é moi bo que a poboación acredite en que a catástrofe estamos padecendo agora. Por este camiño vamos ao abismo. Unha das características do UPG é que todo ten un carácter colectivo moi grande. É dicir, que non se pode mover nada que non sean decisións de carácter orgánico. Non? Nos somos unha organización que se chama BNG e UPG, non temos ningún problema neste momento. Isto é unha organización viva, activa, con moita iniciativa, como estaredes comprobando. As cousas foron todas tan claras, tan evidentes, que no que a UPG, pois, temos un mínimo común denominador tan grande que non temos necesidade de iso.